Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Benvidos unha vez máis aquí a Sempre en Galicia, o programa do Patronato da Cultura Galega que conta cos auspicios da Xunta de Galicia. Temos unha temperatura en Montevideo agradable, bonita. Eses días preciosos que dan para salir a pasear. Claro que sí, 23 grados aquí en Montevideo, soleado. En Galicia, 13 grados, nublado. Acompáñame, como sentiron vostedes, Ana. Que tal, Ana? Todo Hola, ben, non? moi ben, bons días. Bueno, hai que decir, vamos a anticiparlle xa que o domingo vindeiro non temos audición. Exactamente. Non temos programa. Exactamente, así que o por vindeiro programación domingo, da radio non temos programa domingo. Non hai Sempre en Galicia o vindeiro domingo. Exactamente, téñano en conta. Agora si, empezamos con unha muiñeira. Hoxe domingo celébrase no mundo católico o Día dos Difuntos, porque a tradición católica fainos vivir este día como un trance sórdido. Sin embargo, quen non precisa un día para lembrar o que nos espera a todos? En Galicia a morte sempre nos acompaña nas nosas tradicións. Velar e recordar aos mortos non é nada novo en ningunha cultura. Sin embargo, a maneira de facelo na nosa terra arrastra supersticións, tradicións, costumes, contos e historias que perviven na actualidade, porque a morte na cultura popular galega foi distintiva ao longo de toda a historia. Este tipo de tradicións está máis presente no mundo rural, donde a morte sigue sendo algo que forma parte da vida cotidiana. É un pensamento tan relixioso como filosófico, porque o medo á morte está cheo de augurios e de creenzas, firme de que a morte avisa, por medio de señales que se achegan a un. É o futuro falecido como o toque de campás, a sal na mesa ou a visión do chamada Santa Campaña, pero tamén a visión dos corvos, o lúgubre canto da couruxa, galiñas vellas que cantan como galos ou a presenza de bolboretas blancas ao arredor da casa. Todo eso son as supersticións, pero están unidas ao mundo do povo galego. Diante de todo isto, a familia preparábase ofrecendo ao enfermo un santo, pero cando xa non había volta atrás,
Avisábase o cura para a extremoución e poñendo estampas ao seu alrededor para axudalo a morrer en paz. Xa chegada a morte, colocábase sobre o cadáver unhas tixeiras, un plato con sal e un peine para que o corpo non se inflase e protexelo do demo. No velatorio ou velorio era o momento de liberar o dolor. As mulleres rompían a chorar gritando as virtudes do falecido. Pero no velorio non debe haber ningún neno nin ningunha muller embarazada presente, porque pode coller o aire do morto. E tamén se contrataban as clásicas e profesionales choronas, plañideiras ou carpideiras para chorar e lamentarse nos funerales, para dramatizar o duelo, que canto máis berraran e choraran, máis cobraban. Era algo así como actrices tráxicas que acudían ao funeral de alguén que non conocían, pero que habían estudiado previamente. Pero sigamos, aínda que o ser querido se iba, o seu recordo quedaba con oracións, loito total da vestimenta de loito que era eterno para a esposa, misas e funerales de cabo dano. Pero o recordo fundamental era o día de hoxe, o 2 de novembro, Día dos Santos Difuntos. En esta data os cementerios énchense de familias levando flores como mostra de que non se olvidan. Porque no imaginario popular existe a percepción desde tempos moi antigos de que as almas volvían se quedaba algo pendente por facer, como restaurar algún daño feito en vida, etc. Non é triste visitar os cementerios, triste é ter que quedarse en eles. No imaginario popular galego existe unha historia moi rica e moi especial ao arredor da morte dos nosos difuntiños. Aínda hoxe en día sigue a creenza de que a Santa Compaña anda polos ribeiros e camiños elixindo a quen darlle o pasaporte a outra vida. Como deixou dito Castelao, para encontrarse ca morte sempre hai tempo. A morte en Galicia, amigos, foi sempre unha cousa moi seria, unha negra sombra, como nos cantan os versos da inmortal Rosalía. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Cando imagino que sida no mesmo sol te me mostras e eres a estrela que brilla e eres o vento que soa. Si cantan esti que cantas, si lloran esti que lloras, y eso murmurio do río, y esa noite, y esa aurora. En todo estarse y es todo, para mí y en mí mesma moras, ni me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras, ni me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras.
sombra que sempre más sombras, nin me deixarás ti nunca, sombra que sempre más sombras. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, unhas 9:14 minutos aquí en Montevideo, as 13:15, 1:15 da tarde en Carballo de Bergantiños, en Galicia, na nosa terra. Fálolle que perante ao longo, desde 1992 e perante todo o mes de outubro, celébrase en Carballo de Bergantiños o Festival Internacional de Outono, impulsado polo grupo de teatro Telón e Aparte e o Concello de Bergantiños. Un festival comprometido coas artes escénicas, pero tamén con proxectos de máis prestixio do teatro actual. As súas proxeccións sitúase como un dos festivales máis importantes de Galicia. Carballo, entón, en outono convértese no corazón do teatro en Galicia. Este ano, o FIOT, que así se chama, celebrou o seu 34 edición. E faino orgulloso de que os mellores actores e actrices de España estén pasando precisamente pola vila de Carballo, para que os espectadores non só disfruten das pezas teatrales, senón que sexan cómplices e teñan unha visión activa e crítica, imaginativa e, por que non, tamén divertido. Santi Pazos, carballés, sociólogo, crítico de teatro, enamorado do teatro, digamos, está en contacto con nós precisamente desde Carballo para explicarnos como foi posible que unha vila galega sexa a representante teatral de Shakespeare, de Miller, de Ibsen, de Federico, de Bertolt Brecht e tantos outros. Por que non falar tamén dos españoles, do dramaturxa española como Álvaro del Amo, Lola Blasco, etcétera, etcétera, non? E tamén galego. Santi, moi bons días e benvido a Montevideo desde Galicia. Moi bo día, Toni. Oye, vaya prólogo máis estupendo que acabas de facer, porque escoitasme. Sí, perfectamente, sí. Sí, porque xusto antonte fun eu as Labradas, sabes onde está, a poñer as flores aos que xa se foron. Claro. É unha práctica que sempre teño polo menos un día ao ano, que a ver, seguramente habría que ir máis, non a meditar seguindo a Borges, mirando para as lápidas de aí da Chacarita ou da Recoleta, do cementerio da Recoleta. Claro, pero bueno, sí. Dime, sí, é que te escoito como moi lonxe, moi... Vamos a ver se ahora acercamos máis. Santi, como nace esa idea de converter a Carballo en un festival de cine que alcanza a categoría nacional? Como se logra todo isto? El teatro.
Sí, bueno, obviamente con moito esforzo, con moito traballo. Ti pensa que isto nace de un grupo de teatro amateur, que naciu no Alfredo Brañas, de un grupo de xente con José María de la Viña, que eu penso que o coñeces ben, profesor de química que está ahora retirado, no que participan Alberto Sueiro e outro tipo de algunha xente máis daqui do colexio, do instituto, e fan unha obra que non lle busques tres pesos ao alcalde, que triunfa, que recurriu, de feito poderon salir de Galicia, moitos concellos e tal. A partir de aí formase un grupo moi aficionado ao teatro, fano como unha especie de actividade cultural tal, que termina sendo algo que co tempo, en principio a organización era unha semana de teatro na que participaban todos os que formaran parte daquel grupo de teatro, que se chamaba Ártabro, por certo, co tempo, sabes, cando se fai o Pazo da Cultura en Carballo, vai se profesionalizando, vai millorando, vai crecendo, vai tendo maior presuposto, e xa non é traer 3 compañías ou 4 nunha semana, senón que xa se empeza a alargar e créanse diversas seccións. Unha, por exemplo, a Rúa dos Contos, que é ir, como eran os cantares de antes que tiven coñeces, que iban polos bares, pois isto tamén monologuistas que en diversos establecementos de hostelería de Carballo pois iban e contaban as súas historias, non? A veces chistes, a veces historias máis ben creadas, tal, e dai xurden grandes personaxes ahora mismo en Galicia no mundo do teatro, como son Kiko Cadaval ou Cándido Pazón, non? Quero dicir que o Pablo Carballeira, non? Claro. Pouco a pouco foise profesionalizando, pero sempre a favor do propio festival. Non sempre se acerta, porque tampouco a programación depende dos que programan, senón tamén da oferta que hai a nivel nacional. Claro. Eu penso que na actualidade a oferta teatral está bastante aburguesada, por decirlo de algún modo, que por aí entendenme ben Santi, o festival é bastante aburguesado. Sí, Santi, o festival este ano abriuse cunha obra Berenguela na Gallola, un texto con textos de Manuel María, verdad? Con dirección nada menos que de Paula Carballeira, que foi Premio Nacional de Literatura Dramática. Sí. Sí, aparte que feita por unha compañía de aquí de Carballo, que está Alba Bermúdez, Toné, que son levan este tempo traballando, teñen unha compañía bastante estable, e Pablo Carballeira é do millorciño que hai, non só como escritora, te pensa que ten o Premio Nacional de Literatura Infantil e Teatral, o sea, que é unha muller, además que fai monólogos tamén ela, de feito viaxa moito a Latinoamérica, algún sitio así como Colombia, Ecuador, tal, que fan festivais de monologuistas. O famoso Festival de Bogotá. Con moi creativa, non? Que conste que, por certo, este ano tuvemos dous, un grupo argentino, unha pena que non veña ningún de Uruguai, que é a compañía de Gabriel Chamé, claro, que xa estuvera aquí hai 10 anos facendo un hotelo estupendo, fixeron outra obra de Shakespeare que é Medida por Medida. E o curioso é que o ano pasado houve outra compañía tamén, non recordo se era argentina ou creo que teño o programa por aquí, busco, pero que choca moito, eran argentinos tamén, El Brote, compañía criolla, que teñen un estilo de actuar que choca un pouco co estilo de actuar europeo. Claro. O estilo de actuar europeo agora está máis na línea do actor studio americano, non? De falar e proyectar a voz máis íntima, non? De sentir máis e se acaso contar menos. Pero en Latinoamérica, sobre todo en Argentina, que é onde
o teatro ahora mismo son unha potencia, porque sempre salen grupos ademais boísimos. O que viñeron a Carballo, Gabriel Chamé, un artista tremendo, pero teñen un modo de proyectar a voz como unha especie de exuberancia, de excitación tan exagerada que a nós cando vemos acostumbrados a ver teatro nesa outra corrente máis do Actor Studios, que de Stanislavski, que son os que siguen eles, que che deixan un pouco descolocado, non? Non sei se estou contestando, porque non te escoito ben. Sí, estamos te escoitando moi ben, Santi. Continúa sin problema. Bueno. O teatro escoítame, Santi, o teatro é algo universal, sí. Verdad? Pero o Festival de Teatro de Carballo, a intención é impulsar o teatro galego. Por que digo isto? Porque aquí en Uruguai temos o grupo de teatro popular do Patronato da Cultura Galega, que por dúas veces escenificou o Fidalgo. E chámanos a atención que precisamente a chamada Aula de Teatro de Carballo fixo unha lectura dramática da desconocida comedia Mal Ollo do noso recordado Cándido González Tiradas. Como funciona esa aula de teatro en Carballo? Bueno, a aula de teatro leva xa bastantes anos. Tiña outro director que era Artur Trillo, que ten unha compañía que se chama Talía, que é moi boa, por certo, veo o FIOD moitas veces. Aquí normalmente, que pasa? Que no FIOD danos a oportunidade de ver obras que se estrean en Madrid ou Barcelona ou noutras localidades, ou incluso fora de España, non? As obras que das grupos galegos veñen despois noutras épocas, porque están a través do AGADI, que é a Asociación da Xunta que promove o teatro. Entón veñen ao longo do ano en outras programacións. Entón no FIOD, como moito, fan unha ou dúas, como moito. De feito, este ano foi unha pena, porque a que inauguraba o FIOD era Territorio de Regueifa, porque sabes que este ano iba dedicado ás raíces. A Regueifa parte da nosa cultura, e además estamos nun momento ahora álgido de defensa dese arte, non? Porque é un arte. Que eu sempre penso que é unha cosa máis, como ti ben sabes, máis de tabernas que de teatro, pero bueno, tamén está moi ben que se lle dé un pulo, non? Un empuje para que chegue a outros escenarios. Antes era, atrás te asistido cando estabas aquí a moitas, non? Foi unha pena porque un dos actores púsose enfermo e non se pudo estrear, que por certo participa Lupe Blanco, que te conocerás, estou seguro que seguramente a tes entrevistado, que de Coristanco, é ahora mismo a maior defensora da regueifa en Galicia, non? Pero a maior parte das obras de teatro galego veñen despois, pero o FIO darnos a oportunidade primeiro de defenderlo noso, obviamente, que a lectura esta de Mal de Ollo pola aula de teatro municipal, que por certo gañou esta obra, gañou en Bos Aires en 1905, creo, sí, 1900 tal, o premio de teatro Castelao, que decir que é unha aula de teatro. O que fan é normalmente obras, se pode ser cercanas ao sentir galego, non? Quero dicir, obras de autores galegos, fan unha representación anual. Eu penso que, sobre todo, isto nace do FIO, que está creando escola. Non só é un escaparate, digamos, que no que Carballo se presenta sobre todo no país e no mundo, é un sitio de cultura, un lugar de cultura importante que fai as cousas ben, profesionalizadas, ben feitas, por esas compañías queren volver. Todas as compañías que veñen queren volver. E non só é porque se come ben na Costa da Morte, senón porque trátanos ben.
é un sitio maravilloso. E ademais hai xente moi entendida no teatro. E xa levamos 34 edicións, o sea, claro que sí. Pero bueno, Santi, a aula é pois moi amateur tamén, ¿no? Pero está moi ben, porque son un grupo de xente pois que lle gusta, o teatro, e que fan cousas que están moi interesantes. Neste caso, defender a Cándido González Tirado, recordalo, no, porque é un carballés, igual que o do que comentabas ti antes, do Fidalgo, non? Quer dizer que tamén un autor de Carballo que publicou unha obra aí en Latinoamérica, non recordo moi ben, xa aí en Buenos Aires ou en Argentina, que pasa por ser unha das grandes obras primeiras do teatro galego, non? Santi, hai unha frase túa que me gustou moito. Falas de crear escola. A partir do FIOT deste festival, foron moitas as vilas que realizan agora mostras de teatro. O historiador e etnógrafo querido amigo Xosé María Lema Suárez fala do grupo Badíos, do grupo de teatro de Ballo, e di que tamén ten unha longa tradición, non? Sí, bueno, Ballos, ahora mismo a programación de teatro nas vilas de aquí que ti coñeces é permanente. Quero dicir, ahora mismo está celebrando un festival de teatro en Laracha. E dentro de nada empeza en Malpica. En Ballos están ahora, que por eso publica Xosé María Lema porque acabase de publicar un libro de memorias desa compañía de teatro que se creou ali, varios. En Vimianzo están programando teatro permanentemente, quero dicir, en toda a zona de Bergantiños, prácticamente todos os concellos teñen un programa de teatro. Algún podía pensar, bueno, é por envexa que Carballo ten o FIOT. No, é porque os que veñen ao FIOT son tamén os de Laracha, os de Malpica, tal. E os de Carballo vamos porque hai obras que igual non chegan a Carballo, e ou vou a Arteix, ou vou a Laracha, ou a Malpica, ou vou a Vimianzo moitas veces, ou a C a ver obras de teatro, porque hai unha programación. Tamén é certo que afortunadamente vivimos nunha época en contra do que se pensa que todo o mundo está enganchado e simplemente ve TikTok. Pois non, hai moita xente que prefere ir ver unha obra que además é única e que é un momento inigualable, porque cada representación teatral é única e nunca se vai a repetir a mesma, inda que se repita a mesma obra. Isto só decía Jean Genet, se un día representas unha obra e sale estupendamente, non necesitas volver a representala, porque xa cumpliches co feito de arte superior, non? Claro. Entonces, bueno, por eso a veces veñen obras que teñen que, a ver, documentome moito para poder escribir as críticas que fago, que leo críticas que as poñen moi ben, moi estupendas, moi tal, e despois vou vexoas e recoñezo certas cousas que lín, pero por outra parte dome conta de que, pois ese día, igual o actor, pois tropeza. Entonces tropeza é un desastre, quero dicir, porque é o directo máis directo que existe. É como isto que estamos facendo ti e eu, falando en directo, que nos están escoitando, e se de repente eu meto a pata en algo, fago algún comentario fora de lugar, ou ti, pois ao final dirán, oye, vaya crítico de teatro de 3 al cuarto, non? Santi, para terminar, porque o tempo é ouro e na radio moito máis, temos dúas preguntas que veñen que chegan desde aí, desde Carballo precisamente. Formúlanos o querido amigo o periodista e o xornalista Santi Garrido, tamén amigo teu. E vouchas decir, reunidas en unha sola, ¿no? El pregunta, Santi pregunta, como ves ti a programación do FIOT nos últimos 10 anos? E crees que mellorou a diversificación da calidade? É unha referencia xa a nivel nacional o FIOT? Contéstame todo eso. Douche 3 minutos porque non temos máis tempo. Sí, vamos rápido, pero teñas aquí enfrente, porque se mandaches máis onte. Eu penso que sí é unha referencia nacional, porque de feito, ahora mismo, a hora de facer a programación,
o FIOT, o Comité Organizativo, que é parte da Concellería de Cultura de Carballo e a Asociación terá unha parte que dirixe Alberto Sueiro, xa reciben permanentemente ofertas do que tal, das obras que se están facendo a nivel nacional, e teñen invitacións para ir aos maiores festivales de teatro que hai en España, co cual somos unha referencia, e todas as compañías queren volver. Diversificar sempre é bo. Había algo que eu viña pedindo desde hai moito tempo, que era, por exemplo, descentralizar, elevar as parroquias tamén algunha función. Hai 2 ou 3 anos que se fai. Por exemplo, este ano fixos unha estupenda no Aserradoiro, que non sei se xa existía cando ti estabas aquí, do Tarambollo, en Sofán, de Evaristo Calvo, que foi estupenda, sobre Ricardo III. Fixos un anrazo ali en frente da praia, fixos outra en Verdillo. Quero dicir que a programación, bueno, a programación depende tamén da oferta que hai. Claro. Que isto decía ao principio, non? Tampouco podes traer o que non existe. Por exemplo, sempre digo, a ver, o último día podía dispoñer sempre un Don Juan Tenorio. Claro. Pero bueno, é que nadie fai Don Juan Tenorio agora. Únicamente que poñamos aquela versión que non sei se viches de Estudio 1, que puseron en televisión española, na que traballaba Concha Velasco e Paco Raval, dai moitos anos, que se pode ver en YouTube, que de feito eu moitas veces ainda vexo para recordala, porque é unha estupenda grabación. Pero conseguimos traela un ano, que había unha compañía de non sei onde que de repente dóselle por... Entonces, agora depende moito tamén todo o que se fai da economía. Entón, fanse obras con poucos actores, se pode ser, sen moito escenografía, porque hai que trasladala tal. Bueno, se triunfas en Madrid, estás 3 ou 4 meses, pero se queres despois para poder subsistir e facer bolos por todo o país, pois é todo moi complicado e máis caro, non? Entonces, ainda que en España, afortunadamente, penso que a cultura está bastante ben cuidada e inténtase financiar ben, tanto por parte dos concellos como das outras administracións, mímase moito. É caro facer, que se pensa que dedicarte ao teatro falo por afición. Home, falo por afición, pero tamén é por tens que ganarte a vida. Cando pos as entradas un pouco máis caras, a xente igual se queixa. E se as fos moi baratas non chega para pagar ni siquiera o traslado do material. O sea que bueno, todo ten as súas... Entonces, a veces non hai oferta, non é un problema dos propios programadores, senón de que oferta temos. A oferta, pois, neste momento é moi conservadora. Claro que conservadora, refírome non no sentido político, senón conservadora no sentido de asegurar que o que invirte a compañía polo menos vai a repoñelo, non? Van a poder vivir do seu traballo. Eso no mundo do teatro é moi complicado, porque podes pinchar. Santi, ese é o gran problema. Pois a ver se algún día temos por Carballo, polo FIOT, a Comedia Nacional, que esa Comedia Nacional de Uruguai que algún día dirixiu a genial Margarita Xirgo. Unha Comedia Nacional que ten asistido moitas veces ao Festival de Bogotá, por aquí, por América, é moi reconocido os actores uruguayos. Moitísimas gracias pola túa presencia, Santi, un abrazo moi grande a Alfredo Brañas, que debe de estar por aí sentado ao pé do mexillón esperando a que un día poida lle dar eu o abrazo personalmente. Sigue sentado. É que ten pouco ánimo de andar. Quedou en Carballo e dixo, quedo aquí, que me sinto moi ben, me tratar moi ben, e para que me vou mover? E ademais van os nenos por ele a xogar con ele, a sentarse no colo e tal. O sea que está encantado. Un abrazo. Pero, Toni, xa sabes que eu encantado. Sempre que queiras, podesme chamar, que eu encantado de colaborar contigo. Creo que faz un traballo moitísimas estupendo de manter viva Galicia no mundo mundial. Quero dicir, además,
Claro que sí. Bueno, xa solo co prólogo que fixeches hoxe, pois xa se ve que tes un que é inmenso, non? O outro día vin unha foto túa, por certo, de non so veciño, tiñes, pois debesme levar aí como unha década, recordo ao ver a foto, moi elegante, por certo, como sempre foches, e recordo de verte de eu de neno cando vendía os periódicos pola rúa, de verte subir pola Gran Vía vestido tan elegante hacia ali a túa casa, que debía estar por Chorizo, por aí, por esa zona, ¿no? Bueno, gracias. O sea, que encantado de colaborar e sempre que queiras chámame para falar do que queiras, que eu un abrazo grande. Un abrazo grande e saludos ao poeta Fernán Bello e a todos os amigos que teño aí en Carballo. Un abrazo grande. Sí. E onde estuve con Antonio Andrade, dixo, me trata ben a Toni. Bueno, vamos a escoitar a Xocaloma. Vamos a escoitar a Xocaloma. Sempre me mandan saludos. Vamos a escoitar a Xocaloma, sí, Santi. Bueno, Ana agora traenos as novas do Patronato da Cultura Galega. Antes imos falar un pouquiño das novas que nos chegan dende alá, desde Galicia. Vamos, empezamos por esta de Don Paco Asorei. Exacto. O escultor Francisco Asorei, que naceu en Cambados en 1889, é considerado unha figura fundamental na renovación do arte escultórico en España no século XX, destacando a súa importancia. O Museo Centro Gaiás acolle desde esta semana e ata o próximo 5 de abril unha mostra titulada Francisco Asorei, unha recuperación necesaria. Na exhibición poderán verse varios traballos do artista, pero tamén poderá apreciarse como traballaba Asorei no seu taller por medio de fotografías do proceso, bosquexos e distintas esculturas en madeira, granito e outros materiais. Bueno, en novembro, este mes, celebras en Santiago de Compostela o Festival de Cine Europa, verdad? Sí, é un festival non competitivo, aquí non hai premios económicos. A idea é que os espectadores podan disfrutar de películas de distintos xéneros en o que estarán presentes filmes premiados nos grandes festivais como tamén
outros filmes de cine alternativo. Estarán presentes grandes e recoñecidos realizadores, así como realizadores novos. Este ano, Cine Europa presenta en Compostela a súa edición número 39. Bueno, que é isto de Lecture Arte? Lecture Arte é o terceiro ano no que o Museo de Belas Artes de A Coruña organiza este club de lectura chamado Lecture Arte. A idea é facilitar o encontro de persoas interesadas no arte que ese día leen e logo comentan novelas nas que o arte é a protagonista ou que presentan cuestións relacionadas co arte. A xuntanza é de 2 veces por mes entre setembro e decembro. Neste mes de novembro as lecturas serán os días 11 e 19. Bueno, hoxe é o día dos Santos Difuntos, pero tamén é o día da Festa das Castañas, non? En moitos sitios de Galicia é protagonista a castaña nestas datas, non só hoxe, senón por estas datas, verdade? Pero precisamente hoxe, día 2, na parroquia de Ríos, na provincia de Ourense, celebran a Festa da Castaña e do cogomelo. Ajá. Os dous produtos. Ambos os dous produtos típicos desta zona. Ademais de degustar os produtos, fanse charlas informativas sobre os castaños, concursos gastronómicos e concursos fotográficos. Pero, como dixemos, en moitos sitios a castaña é a reina. No folgoso do Courel ten lugar os primeiros días de novembro unha festa de interese turístico que é a Festa da Castaña. A xente do lugar xúntase para comer castañas asadas, apreciar unha exposición de artesanías e disfrutar da música da banda de gaitas. No tocante ás castañas, non só se comen asadas, senón que tamén poden degustarse produtos feitos con elas, coas castañas. Estamos en tempos de magosto, entón imos escoitar a continuación unha canción que fala xustamente do magosto. Pois veña. O San Martiño de Ourense bota as castañas pra baixo. O San Martiño de Ourense bota as castañas pra baixo. Bota aquelas máis grandiñas e as pequenas no refaixo. Bota aquelas máis grandiñas e as pequenas no refaixo. Rosiña, rosa, roseira, Rosiña enamoradeira, vencho ventiño de lonxe, la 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 la. Leva cha folliña toda y la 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 la. Leva cha folliña toda y la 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 la. Ay la lelo, ay la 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 la. Non chasquero, non chasquero, castañas do teu magosto. Non chasquero, non chasquero, castañas do teu magosto. Non chasquero, non chasquero, que me cheiran o chamusco. Non chasquero, non chasquero, que me cheiran o chamusco. Rosiña, rosa, roseira, Rosiña enamoradeira, vencho
Bueno, agora sí, ¿no? Agora sí, agora sí. Primeiro, imos lembrar que segue a exposición de caricaturas do xornalista e comunicador Jaime Clara, que estará ata o día 10 de novembro. Está visitándose, non? Sí, estáse visitando, para quen aínda non foi, temos que dicir que esta é xa a última semana, porque está ata o día 10. Entón, no horario do patronato, a partir das 3 da tarde ata as 8, de 15 a 20 horas, poden pasar polo patronato e apreciar esta exposición de caricaturas de Jaime Clara. Temos que dicir tamén que o pasado venres o coro social do patronato e tamén o grupo de danza e percusión do patronato participaron do Festival de Coros de Persoas Maiores da Intendencia de Montevideo. Moita xente, non? Creo que estaba cheo, estiveron moi ben, preciosa a participación de ambos grupos neste festival. Tamén o mércores 29 tivemos a presentación das viñetas de Castelao, esa conxunción de debuxo e breve texto no que se amosa tanta realidade da Galicia de entón e tanta crítica social, está presente a retranca, son preciosas. Poden visitar, poden mirar o resto das viñetas, porque son 6 volumes, de maneira que hai moitísimas. O mércores simplemente presentamos unha escolma, algunhas viñetas nada máis, pero todas están nos volumes de Cousas da Vida. Poden pasar pola biblioteca do patronato se queren ver o resto das viñetas. Vai haber asamblea xeral no patronato? Temos asamblea xeral e eleccións parcial para cambiar parcialmente a xunta directiva. A asamblea será o día 17 de novembro e o 24 as eleccións. A presentación de listas remata o mércores 19, isto é importante. A elección é o día 24, pero quen desexe presentar unha lista pode facelo ata o día mércores 19 ás 19:30 horas. Bueno, hai unha actuación de Cristina. E temos unha actuación de Cristina. Washington Carrasco e Cristina Fernández estarán o xoves 13 de novembro no Teatro Solís ás 20 horas. Pero ademais, 2 días despois, isto porque hai xente que nos escoita desde outros departamentos, o día sábado 15 estarán no Teatro Mació da cidade de San José. Que ben, que ben. Así que, bueno, jueves 13, entón, xoves 13 no Teatro Solís, Washington Carrasco e Cristina Fernández. Que che parece se escoitamos a Cristina Fernández? A ver. Pois vamos. Ai que me chonchan os dentes, ai que me comen as pulgas, ai que me chonchan os dentes. Rapaza, na túa cama tes unhas pulgas doentes. Rapaza, na túa cama tes unhas pulgas doentes. Prende vas María, veño da verdura, que rico repolos, tengo señor cura, por beixo da saia. Onde vas María, veño da salada. Ten gana de se casare, que case con viudo. Ten gana de se casare, porque xa foi sacudido, miña queridinha fariña non dalle. Porque xa foi sacudido, miña queridinha fariña non dalle. Prende vas María, veño da verdura, que rico repolos, temos señor cura, por beixo da saia. Onde vas María, veño da salada. Que vaya festa e non baila a vella do pelo branco. Que vaya festa e non baila, se ve toca lo gaiteiro, Farruco Garrido sumira pra gaita. Se ve toca lo gaiteiro, Farruco Garrido sumira pra gaita. Pronde vas María, veño da verdura, que rico repolos, temos señor cura, por beixo da saia. Pronde vas María, veño da salada. A morte do seu marido
Unha viudiña choraba a morte do seu marido, pero debaixo da cama miña queridinha tiña outro escondido. Pero debaixo da cama miña queridinha tiña outro escondido. Prende vos María, veña da verdura, que rico repolos, temos señor cura, temos señor cura por baixo da saia. Prende vos María, veña da salada. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no noso corruncho cultural de hoxe vamos a recordar unha carta escrita por doña Emilia Pardo Bazán. Ela, doña Emilia, naceu na Coruña, esa cidade que nos seus textos convertiu en Marineda. Ali está a súa casa, hoxe museo e sede da Real Academia Galega. A pesar do seu vencello coa cidade herculina, coñeceu e amou a Lugo, unha cidade que visitou en numerosas ocasións, xa que ali vivía seu pai. Algúns dos primeiros poemas e relatos de Emilia foron publicados en el Diario de Lugo. Como lles dicía antes, no Arquivo Histórico Provincial de Lugo foi atopada unha carta que resultou ser a carta máis antiga escrita por doña Emilia Pardo Bazán. O achado fixo o investigador Luis Miguel Fernández, un profesor de literatura da Universidade de Santiago de Compostela, xa xubilado. Luis Miguel Fernández descubriuna por casualidade mentres revisaba a documentación do arquivo para outros traballos e destacou o seu valor dicindo, más allá de su aparente modestia, revela el inicio de la vocación epistolar de una futura gran autora y el afecto entre la familia Pardo Bazán y los Vázquez de Parga. A carta leva a data do 12 de abril de 1861. Por esas datas, Emilia tiña tan só 9 anos de idade. Escribiu a carta a seu pai, que se atopaba invitado na casa dos condes de Pallares, en Lugo. O pai de Emilia, José Pardo Bazán, e Manuel Vázquez de Parga, conde de Pallares, compartían ideas e traballos. Ambos eran deputados e tiñan as mesmas ideas en relación á modernización e a necesidade de establecer escolas de agricultura en Galicia. Ademais de compartir no intelectual, ambas familias foron amigas durante moitos anos, o que pode explicar que a carta que enviara Emilia a seu pai se atopase accidentalmente no conxunto de cartas dos Pallares. Esta é a primeira carta que se coñece de Emilia Pardo Bazán. A pesar de ser unha pequena nena, amosa na carta que tiña un bo conocemento da cidade de Lugo. La Voz de Galicia recolle parte do texto que di así. Querido Pepe mío, espero habrás llegado con felicidad y estarás almorzando sin acordarte de los mosaicos, de la catedral, ni de la muralla de Lugo, ni del río Miño. É dicir, nomea partes fundamentais da cidade lucense que a tan corta idade xa coñecía ben. Na carta pide a seu pai que envíe saúdos a Manolito, Germán e Paz, que son a muller e os fillos do conde de Pallares, o cal revela unha estreita relación de amizade entre as dúas familias. Moitos anos máis tarde, en 1906, Emilia visitou Lugo e deu unha conferencia no Círculo das Artes, no que destacou o aporte de músicos galegos como Juan Montes e Pascual Veiga, pero tamén aproveitou a ocasión para expresar o seu cariño por Lugo. O ano seguinte,
o Círculo das Artes nomeouna presidenta honoraria, relación que mantivo ata a súa morte en 1921. Ando a pedirlle a vida, luz, beleza, delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Ando a pedirlle a vida, luz, beleza, delicadeza xentil, unha canción. A virxinal tempestade da paixón, o dereito á dignidade e a enteireza. Pídolle, amiga, que a flor do corazón se peche sempre o odio e a vileza, e que se abra o amor a sinxeleza, ao latexar sincero da emoción. Cando sinta chegar o meu remate, agardarei serenamente o propio fin, recebendo a lanzada que me mate, pois co decorrer dos anos aprendi como podo vencer neste combate, amando a vida e que ela me ame a mí, amando a vida e que ela me ame a mí. Ando a pedirlle a vida, luz, beleza, delicadeza xentil. Amigos, foi todo por hoxe. Recorden que o vindeiro domingo non temos programa, debido á programación de CX12 Radio Oriental. Non estaremos o vindeiro domingo, pero volvemos con vostedes dentro de 15 días. O domingo 16. Volvemos 16. O domingo 16. Dentro de 15 días estamos unha vez máis aquí con Sempre en Galicia, como fai 75 anos. Hasta o domingo, dentro de 15 días. Hasta o domingo 16. Hasta o domingo 16. Hasta logo, que sexen felices. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.